Como membros do Grupo Literario de Leiras Pulpeiro, e como traballador desta casa, é para mí unha honra e un honor poder dar comezo a este acto. Un saúdo de benvida a todas e todos os que estades hoxe aquí, ofrecéndonos, mellor dito, o vosso agarimo e amistade. Agradecemos a presenza do señor delegado de Cultura e Turismo de Educación de Lugo, a señora concelleira de Cultura, de todos os representantes de colectivos e asociacións que hoxe nos acompañan, dos compañeros e compañeiras do Grupo Literario Leiras Pulpeiro que estamos aquí, a todos os amigos e amigas que nos vides a acompañar nesta presentación en Lugo do Grupo Literario Leiras Pulpeiro. Quero dicirvos que vai xa por adiantar o agradecemento que vos debemos xa só por achegarnos aquí, tanto os que vedes a título individual como os que vedes en representación, como dixen, de colectivos, os que veñen de Mondoñedo, os que veñen de outras partes da provincia. Benvida, en definitiva, os que sodes sensibles co espírito libre e mesmo subversivo dunha persoa que, como Manuel Leiras Pulpeiro, amou a verdade e practicou o ben. Manuel Leiras Pulpeiro foi un home con un profundo e honesto compromiso cos desfavorecidos do seu tempo, un combatente contra a barbarie fundamentalista, tanto civil como religiosa, un inimigo radical da soberbia dos poderosos. Manuel Leiras Pulpeiro, o poeta, o médico, o lexicógrafo, o etnógrafo, o político, progresista e republicano, o patriota, o masón, o filántropo, o humanista, tamén foi coñecido como médico dos pobres, porque sempre antepuxo atender as necesidades das persoas por enriba de calquera interese material. Manuel Leiras Pulpeiro, entre outros moitos xestos que retratan moi ben a súa personalidade, renunciou ao seu ingreso como membro electo da Real Academia Galega por considerar que non reunía os méritos suficientes. Foi humilde, pero non alienado. Foi xeneroso sen caer na caridade. Unha persoa, en definitiva, boa, consecuente e coherente cos seus ideais e principios ata o final dos seus días. Nun breve poema queda, ao meu ver, perfectamente definido o seu ideal de relación ou interdependencia social. Danse ao pé dos toxos bravos as margaridas sinxelas. Entre espiñosas xibardas o cabrinfollo prolea, e ao cero cibro e a brula xuntos nos gómaros medras. Cando uns pros outros os homes seremos disa maneira? Para falar deste home e do Grupo Literario de Pulpeiro que conformamos alrededor do seu exemplo, estamos aquí varios amigos e amigas. Están os coordinadores Julia María Labrador e Xefreire, o erudito experto en leiras e non outras cousas Xefreire, os profesores e alumnos do IES Leiras Pulpeiro de Lugo, que nos van a chegar coas súas lecturas un recendo da súa obra. Uns poñerán música e voz aos seus poemas, outros glosarán a súa obra, outros e outras lerán algúns dos seus textos. En común, temos o afecto a unha persoa sensible coa xustiza social, co civismo, coa nosa lingua e coa nosa historia. E, sobre todo, temos o convencemento de que despois de pasar algo máis dun século do seu paso por este mundo, sigue sendo necesario e inaprazable reivindicar o seu magisterio. Mentres falo, estáse proxectando un vídeo con fotografías de poemas de Caxigueiro que el titulou Espírito Leiras. Caxigueiro é o nome artístico de Daniel Río Rubal, que é un artista londoniense, que é membro tamén do Grupo Literario de Leiras Pulpeiro, ademais de ceramista e poeta. Este vídeo amosa a súa liña de traballo actual, unha mestura entre a poética das formas e dos materiais e o expresionismo conceptual narrativo dos seus poemas. E agora imos comezar, como hai que comezar todas estas cousas, con música. Como seguramente saberán xa moitos de vostedes, Manuel Leiras Pulpeiro, a pesar de todo, ademais de todo o que dixemos, tamén foi músico. Por visto, tocaba a guitarra e participou na fundación da Sociedade Coral Pacheco aló polo ano 1881, na que actuou como tenor. Agora, quen lle pon música de voz aos textos de Leiras é
é o profesor, músico e escritor César Morán. Naceu no Bierzo, é fillo de nai vindoniense e vive na Coruña, onde exerce como profesor no IES Agra de Orzán. É membro do grupo literario de Pulqueiro e ben coñecido por musicar poemas de Pondal, de Rosalía, de Cunqueiro. Seguramente recordaredes o libro disco do ano 98, o Río de Sotavento, por exemplo, ou o máis recente, que mestura literatura, música e outros documentos sonoros sobre Álvaro Cunqueiro e que se chama Haberá Primavera, 14 poemas, 14 cancións. Se non coñecedes, eu recomendo. Agora César anda musicando a Leiras, xa empezou hai anos e continúa musicando a Leiras, e hoxe vemos ofrecer 4 desas composicións para o que conta co acompañamento do seu irmán Afonso Morán, que por que dixeron de César tamén é fillo de nai vindoniense. César Morán é músico versátil en estilos múltiples como instrumentista e compositor. Pertenceu ás formacións Xoven Orquestra de Galicia, Joven Orquestra Nacional de España, Capela Compostelana. Alumno destacado da Escola Superior de Música Reina Sofía, estudou baixo a dirección de Luis Iglesias, Antonio García Araque e Ludwig Streicher. Ten participado en grupos de folk e colaborado en grabacións en directo, mantendo unha intensa actividade jazzística con Nani García, Roberto Somoza, Miguel Cabanas, Fernando Llorca, Vítor de Diego, Peter Delfinis, Greg Lyons, Tom Bulling, algún destes non pronunciar daquela maneira, pero bueno, Perico Sambí ou Jorge Pardo. Recibiu leccións de Doug Kuhlman, Jack Warrack e Joe Paz en diversos seminarios. Forma parte da Filarmonía de Galicia desde a súa formación. César, Afonso, por favor. Boa tarde a todos. Para mí, para nós é un placer estar aquí e poder participar nesta presentación do Grupo Literario de Escoteis, un marco tan impresionante e tan digno como é o Museo Cultural de Lugo. A primeira canción é sobre un poema que Levaime ao mar. Non por caer no tópico de Leiras cantor do mar, sino por realmente quedarme bastante impresionado polo lirismo de Leiras, ao facer poemas como este, bastante diferentes desa outra vea de Leiras máis coñecida, que é a de recoller o folclore popular. Entón, máis nada, despois o resto xa cada un escoita a canción e xa tira as súas conclusións. Se queres desmorriñarme, levaime pra onde o mar vexa e os seus airiños me cheguen e os sinta cando referva. Se queres desmorriñarme, levaime pra onde o mar vexa e os seus airiños me cheguen e os sinta cando referva. Levaime pra onde máis sobe e máis se escoche nas penas e ao reventaren as olas o vemos salseiro sexa. Levaime pra onde máis sobe e máis se escoche nas penas e ao reventaren as olas o vemos salseiro sexa. O de non levaime onde
espellarme unhas mociñas entre os xuncos da ribeira. O de non levaime onde oira ter a man sequera para espellarme unhas mociñas entre os xuncos da ribeira. Cando referva, se queres desmoriñar, levaime pra onde o mar vexa e os seus seiriños me cheguen. Eu sinta cando referva, levaime pra onde máis tope e máis esfache na espera. Eu reventarei as horas, ou en los salseios sexa, ou de non levaime onde oira ter a man sequera para espellarme unhas mociñas entre os xuncos da ribeira. O de non levaime onde oira ter a man sequera para espellarme unhas mociñas entre os xuncos da ribeira. Que tamén naceu en Mondoñedo, hoxe vai ser unha constante isto de Mondoñedo, é un dos membros fundadores do grupo literario Leiras Pulpeiro. É autor de traballos de investigación histórica, literaria e promoción turística, case sempre, ou na maior parte das veces, relacionados con Mondoñedo, como foi a guía publicada no 1990 na prestixiosa colección de guías Everés de Mondoñedo, e os textos do roteiro Leiras Pulpeiro, que creo que tiñades por aí todos os asentos. É colaborador habitual na prensa galega, os seus traballos, artigos, reportaxes, críticas, etc. están esparecidos por numerosos xornais e revistas do país. Tamén ten algo experiencia nos guións, elaborando guións documentais. E no tocante á creación literaria publicou Relatos, que é unha novela que se chama Cando o gato mira de esgueiro, e que viu a luz por primeira vez no ano 87 e que foi reeditada recentemente, creo que hai un par de anos, pola editorial Morgana. Eu ás veces penso que en Mondoñedo saíron de Mondoñedo, saíron de Mondoñedo dos tipos de escritores e escritoras. Un tipo sería Cuquén, un exemplar único, e logo estarían todos os demais. Pero ás veces penso que hai tres tipos de escritores en Mondoñedo. Un é Cunqueiro, o grupo de Cunqueiro, que está al só, todos os demais, e o grupo de Xefred. Porque é un home tranquilo, publicou unha novela no ano 87, reeditou no ano 2011 ou 2012, está tranquilo, é un home tranquilo. Xefred vai nos facer un retrato á forza urxente de Manuel Leiras Pulpeiro. E a continuación, xa para os representados, proxectaremos un pequeno vídeo que elaborado pola Fundación TIP da Deputación Provincial, que leva por título Manuel Leiras Pulpeiro 1854-1912, que nos amosa imaxes suxestivas da biografía e da bibliografía do personaxe. Moi boa tarde. As presas non son boas. Tocoume a min do grupo literario ir aquí a facer hoxe unha pequena semblanza de Leiras. Ben, falar de Leiras e Lugo, a provincia de Lugo, é casi precioso, mas é ben conhecido. Sobre todo o Leiras literario. Todos conhecemos os seus Cantares Gallegos de 1911, na que seguramente, bueno, habría que mirarlo, pero hai detrás, quizáis, unha iniciativa que o
cantares, uns anos antes, cando empeza a publicar libros os cantares, concurso, quero recordar que quedou deserto, non consegui moita información. Coñecemos tamén a obra, a poesía, que recopila os cantares, publicada, a obra completa, publicada no ano 30, que quizás por ser tan posterior a primeira se pensa que son poemas escritos por Neruda, cando é o contrario. A imensa maioría destes poemas que se saen en 1930 son anteriores aos cantares gallegos. Leiras en cantares de pura muchísimo, tanto a lingua como a forma, como os outros poemas que en 1930 hai. A imensa maioría son anteriores a estes cantares. Bueno, Leiras a maiores tiña publicado na prensa os nomes, os seudónimos, tiña publicado tamén estes poemas, coleccións de paremias, etcétera, etcétera, etcétera. Esquecemos, ás veces, citar un libro aparecido antes de Cantares, e decimos que Cantares gallegos é o primeiro libro de Neruda. Hai un anterior, ainda que non é de corte literario, non que é unha visión unha visión estatística, médica do distrito de Monte. Ben, Leiras Corpeiro deixou moita obra tamén, deixou obra inédita con intención de publicar. A prensa da época, cando falece Leiras, di que uns días antes comentara aos seus amigos que quería publicar esa obra. Ben é certo que Leiras, antes de falecer, destruiu unha parte importante da súa producción. Destruiu non é o único que destruiu a súa producción. O autor está en todo o seu dereito de querer ou non querer sacar algún determinado texto, por lo que se chama. Efectivamente, este interés de Leiras no ano 12 de publicar a súa obra non pudo ser por Alfonso Niño, porque pareceu deseado. Ainda así, foi interese que a falta, un principio, de 1912, esa edición nova. Non foi ser. Poucos anos despois, nos anos 1920, outro vindoniense vai intentar de novo editar a obra. Tampouco pudo ser. E posteriormente vai ser no ano 30, con Guillermo Monte, cando se paga a edición esta definitiva de 1930. Pero, bueno, esta é unha faceta de Leiras moi coñecida, a máis coñecida, pero hai outras facetas da obra de Leiras distinta, unha obra que pregna a sociedade do seu momento, na que actúa el como un santo confesor, dando exemplo para a súa vida, que tamén me parece importante salientar. Non digo máis importante que a obra literaria, porque non son distintas. A obra cívica e social de Leiras Corpeiro. Leiras Corpeiro, como todos sabemos, foi médico dos pobres, donde habrá que introducir matices na Galicia da súa época, prácticamente casi todos os médicos que foran republicanos tamén se les chamaban médicos dos pobres. Eu suspeito que tamén ás veces coincidía porque eran médicos municipais, e entre as atribucións dos médicos municipais era atender precisamente as familias pobres. No caso de Mondoñedo, cando falece Leiras, sai a concurso a praza de médico municipal, estipulase a cantidad de familias pobres que tiña que atender, que no distrito eran 3 hectáreas. Isto non quita que Leiras Corpeiro como médico fora un home generoso cos seus pacientes, nos que se decíamos sempre que, aparte de tratarlos, deixaba sempre para medicinas. Isto é certo. Pero sendo certo, tamén o é que Leiras Corpeiro era masón, pertencía, fundou el mesmo a loxa da Libera Rudenza. É certo que nesa loxa se toma un acordo de crear unha especie de igualatorio médico-farmacéutico para atender precisamente a os máis desconocidos de Mondoñedo. Quero dicir, esa loxa, un grupo de xente de vindonienses, seguramente para
es unha boa parte importante de funcionarios federais, como algo común o grupo, ainda que se ve, acordo, montar público para acordo. Que non é unha decisión persoal, é unha decisión dun colectivo. Non se chegou a trasladar por razóns obvias ao colectivo, pero existe, conocemos que está publicado no mundo porque da masonería, este acordo da Loxia Indonesia, na que se faculta o programa deste grupo en funcións das súas encomendas profanas, a atender os doentes e a través dun algo contrasinado, un documento contrasinado, os doentes irían a farmacias que diríase as medicinas gratuitas. Ben, isto non quita que ellas, evidentemente, o individual fora un home xeneroso, volcado a prol dos necesitados. Ben, exerceu como médico de sempre, desde que se licenciou, e aparte do 78, e aparte de ser médico municipal, que, por certo, empeza a ser o médico municipal e renuncia a ser médico municipal dous anos despois, aproximadamente. Volveu posteriormente a ser. Foi, ademais, médico forense, ata 1999 aproximadamente, sustituído por un forense, un gran amigo dele, Alejo Barca. Alejo Barca compartiu un principio tamén centenario civil con eles, pero posteriormente foi destacado por e foi médico, ademais, da Administración de Justicia do Cárcere de Momoñedo, donde tivo ocasión de, como forense, actuou en varios crimes de época moi conocidos, como o de Santa Cruz, o de esas góminas. E como médico do cárcere tuvo que atender os reos que foron executados no caso do crime de Santa Cruz a Hilde, e no caso do crime de Santónias a unha parella, un home e unha muller. Como os pelos como os carpias de a prensa época e a fulteza daquela muller que nos subiu o cadastro. Como médico foi tamén médico da Sociedade de Obreiros Católicos de Momoñedo, non ten nada que ver que fora a Sociedade de Obreiros Católicos, tendo en conta máis que esa sociedade foi fundada entre outros por Víctor Salvatierra, tamén que o mentor, Pepe do Cura, que pouca nota, pero Víctor Salvatierra foi o mentor. Víctor Salvatierra era tamén un republicano, non federado como eles, pero tamén un republicano. E como médico, ademais, ten outras trascendencias. Por exemplo, agora xa non existe, pero no cemiterio de Momoñedo, no cemiterio vello, no cemiterio onde está enterrado o risco, pero hai unhas alterotosis. Unhas alterotosis é un iso común nos cemiterios. Pero as alterotosis de Momoñedo era especial. Foi polémica na súa época, porque por primeira vez se facía unhas alterotosis que tiñan luz. Até ese momento, practicar unha autopsia era un acto lúgubre, e había que facer casi todas. Pero os médicos había que se daban ben. Esa polémica na que dio moito o clero mantivo as leiras taladriz e acabaron conseguindo que se dedicara a sala con a obra, por certo, a obra en sí de Martínez Itustra, o mesmo autor do mausoleo de Pascal Río. Ben, aparte do cemiterio, onde estuvo na Asociación Cruz Vermella, etc. Vou presentizar do médico porque o tempo é escaso. Falamos do médico, falamos moi por arriba do masón. Para acabar con o masón, direi que aquel grupo de limoneses de época tiñan moi ben analizada a sociedade de momento en que conocían perfectamente as súas carencias. Aparte de insistir na saúde con este intento de crear o laboratorio médico farmacéutico, ademais pretendían crear un colexio de primeiro ensino e de segundo ensino laico. Ben, isto último creo que non se conseguiu, ao menos que nos haya. Houve colexios, aparte
do seminario, que non era nesa época, pero ningún deles que, por o que eu saiba, insisto, tendría ese carácter. É dicir, ese grupo de xente percibían na sociedade do seu momento dúas carencias importantes. A formación dos ciudadanos escapando do clericalismo, da doutrina do clero e a saúde. Mais ou menos ainda estamos 125 anos despois na mesma línea. Ben, hai outra faceta que me resulta importante ler a Escopero, que é o seu activismo cívico, o seu activismo político. Leia Escopero foi un republicano federal. O que significaba despois da Primeira República. No medio da Primeira República se constituiu o primeiro comité republicano en 1873, en agosto de 73, a República empezara non cadra, constituíron ese primeiro comité republicano, non cadra con o segundo comité. O segundo comité que é o primeiro de Leiras, digo a las persoas. En 1876, Leiras constituiu o primeiro comité republicano de maneira outra da República. Daquela ser un republicano federal era máis ou menos ser moderno, con corpus e rabo incluído. E dicir que era republicano federal era estigmatizante. Leiras e un grupo de xente, de Pinonense, constituen ese comité que fanse públicos os nomes, todo o mundo sabe que son. Son profesionais liberais como Leiras Escopero, son fundamentalmente comerciantes, algúns grandes comerciantes de Mongonero, xente vinculada á administración, e hai algún, creo, porque xente que hai un nome regalado, hai algún artesano. Non hai campesiñado entre os republicanos federais. Leiras foi amigo de Pi Margal e de San Jerónimo, o seu primeiro biógrafo de San Carlos, que conservaba como reliquias. Leiras, que non era precisamente moi dado os temas que se conservaban como reliquias, os autógrafos de Pi Margal e de San Jerónimo. Decía que no 86 Leiras constitue o primeiro comité republicano federal de Mongonero. Vai ser o referente do republicanismo de Mongonero, xa non só despois do republicanismo federal, sino de todo o republicanismo de Mongonero ata a súa morte. Así o reconecen os seus condicionados políticos no seu interno. Forma parte tamén, a partir deste comité provincial do republicanismo federal, e aquí en Lugo, que vai ser onde máis posición pública tiene a figura de Leiras, posición pública desde unha perspectiva política. En Lugo vai a participar na famosa Asamblea dos Federais de 1887, na que Leiras ten ademais un papel destacado. En esa Asamblea que vai aprobar o proxecto de construcción para o futuro Estado galaico, nos debates que se suscitan participa Leiras en dos, fundamentalmente. Un sobre a creación do exército galego, nesa construcción exixíase un exército galego, consideraba necesario un exército propio. Decidiu adiar a discusión para máis adiante e desenvolvelo nunha lei ad hoc e nun reglamento. E outro que é moi novidoso na época e incluso sorprendente, visto non desde agora, da perspectiva do 2014, pero sí de 1887, é que se pide o voto das mulleres. Claro, estamos falando de 1887. Leiras era un pouquinho reacio en ese momento. Era un pouco reacio considerar o voto das mulleres. Non porque considerar que as mulleres non poderan votar, que foran inferiores, non. Leiras tiña medo ao clero. Pensaba que si se lle daba o voto ás mulleres, a influencia dos republicanos levaría ao fracaso a República. Ben, debateuse durante bastante tempo e Leiras, ao final, como o resto da Asamblea, votou que si que se concedera o voto ás mulleres.
só con unha única salida. E chegando á República se le dera un plazo de 4 anos, que non me la botar hasta que esos carranos quedas, mira, a bondade da República, e despois non habría maneira de votación sempre a volta da República. Ben, eu non quero seguir falando máis de leiras, quizás apuntar como republicano federal, pertenceu a torda lucense, non, dos federal-regionalistas, de aí que leiras na súa actividade política posterior deste Comité Federal estea constituído comités federais en determinados momentos e en outros comités regionalistas. Con isto creo que pasei bastante do tempo que teña asignado. Dou as gracias por escutarme. Neste caso, os alumnos e alumnas do único centro escolar que eu saiba que leva o nome de Leiras Pulpeiro, que está en Lugo. As profes María Josefa, María Juncal, non sei se queredes achegarnos aquí vos, ou vos non queredes achegarnos aquí, non é necesario. Elas, de todas formas, son as culpables ou, digamos, o non necesario e imprescindible para que Isabel Abraham García, por favor, Verónica Folgueira Rouco, Inma Alonso Rodríguez, Nicole García Flores, dixen alumnos e alumnas de momento, Alarme Lodeiro Cenas, e así hai un Ramón Villaverde Fernández. Sabela, e despois leen todo o signo. Sabela Bailer era Raiola Maiega, Verónica non o sei, Inma Alonso Ogallá, Nicole Secandeucíneas Campás, Alarme A Mariña, e Ramón Villaverde, se querés desmoliñar. Cando que é. Era Raiola Maiega, que escoitas negoas pardas, e os ambicíos máis fondos, alegría da bailarma. Por eso, todo desloco. Donde ela doito folgaba, dendes que nunca un cafado puido para sempre entoigala. Por iso, secas xa teñen as doces fontes caladas, do consolo os que en seus ollos noite e día se espellaban, dos que finarse se sinten, de non sentir súa baralla, nin apaxar suas mantiñas, nin llas mazmir, achuchar. sen cartos a usa e a corte sen tres. Cagardan os probes, que a fuce non abrame e a súa ben feita non fan unha vez. Se calan, nin coiro de lleixa un farto. Se piden xustiza, non os ouza ninguén. Cagardan os probes, que a fuce non abrame e a súa ben feita non fan unha vez. Sabendo que o mundo non é foro de nada, e todo para todos, quiñón de haber. Cagardan os probes, que a fuce non abrame e a súa ben feita non fan unha vez. Por que o océano máis limpo o galego de parte fumado? Por que a terra florida que manda de cheira a escamallo? Por que hai auga, hasta no ollo da fonte, preta en sempre tasca? Por que sinte que a sangue sorenta a figura oral? Por que trema, dormente, e da conda os sumella tres raltos? Porque está nos comezos da fede, que os povos deixados fai perder a cabeza, e elina, e dar fungueirazos, cando pintan que poden gambilos os corvos, que a bandos nunca faltan hoteles, famentos, se ocorre buscando. O allá que ningún se lle lisque, nin gordo, nin fraco. Se cando me fine, as campas do meu lugar non me choran. Se ando os meus achegadiños, non abres logo a miña cova. En río dela non poñen roseiras de rosas rosas. Ben rosas, como as que eu cuido con amor na miña horta. Que non me chamen para o seu, que non vou, non sendo a forza.
sen botarme antes de noite con a aldea de Rioja. Até que comigo pegue que me requira e me olla. E fala tan que eras campás que onde eu quero me poña. E despois, ao pé meu teña roseiras de rosas roxas. A Mariña, tela co sol sempre amante mornea todos os días. Agros que dan de lomillo de cabras de 4 espigas. Xunqueiras onde as gaivotas apousan e se agariman cando co seu boca hermoso van o mar tra a vida. Que non vos volven de preto, nin pasou invernía nos vosos burros, estrados de perfumada pinica, ouvindo rolos, non sabe o que é a Mariña. Se quereres desmoriñarme, levaime para onde o mar vexa. Que os reguillos me cheguen, que o sinta cando recerro. Levaime para onde máis doupe, e máis se espachen as penas. E ao reventaren as ondas, moveros o enseño sésimo. Ou de non, levaime onde pode haber a mar, se quera, para espellarme unhas pociñas entre os sucos da ribeira. Moitísimas grazas a eles, aos pozos, a Juncal e a Jefa, que me consta que levan o espírito leiras ao centro onde traballan, e máis alá. Por favor, un aplauso para eles. Non vin a Mariña, que está aí tamén, non sei por que non a vin, quen te tapa? É Natalia. Perdón, Natalia. Estades moito... E Mario foi do Oleiras, aquí todo é Oleiras. Oh, espera. Respiras e Oleiras. Vaya. E un día pasei por o lado da tumba de Leiras. Bueno, vamos presentar agora para falar precisamente do grupo literario Leiras Pulpeiro e da breve andaina percorrida ata agora, aos coordinadores do grupo, a Julia María Labrador Ben e a Fran Bouso. Julia é madrileña de nacemento, aínda que filla de nai buralesa, é filóloga, escritora, investigadora, fotógrafa. Pertence ao Consello Asesor da revista Arbor, do CSIC, que foi directora, colabora coa Universidade Complutense de Madrid e é vicesecretaria do Instituto de Estudios Madrileños. E autora de numerosos artigos, coautora de libros como Teatro Selecto y Teatro Frívolo, La novela de hoy, La novela de noche y El folleto divertido. Foi ela que naceu en Madrid, ven a mulher a bañarse, e a comer, perdón, casi exclusivamente a que propuxo a idea de creación deste grupo. E detrás vamos un montón de xente, e non sabemos ben a onde, espero que nunca te arrepientes de darse paso. E Fran Bouso, que é o outro coordinador desta primeira etapa do grupo literario, que é mindoniense de nacemento, mestre de profesión, agora mesmo en San Clodio de Ribas de Sil, colaborador habitual nos medios de comunicación, especialmente nos da Mariña de Lugo, e traballou como técnico de cultura e protocolo no Concello de Mondoñedo, e tamén foi outro músico clarinetista na banda de música Pascual Veiga e da orquestra da Cámara de Xoro. Foi directivo e activista cultural de varias asociacións e colectivos, entre eles a Asociación Cultural Leiras Pulpeiro. Entre eles, os dous, man a man, podedes dirixar, vamos contar esta pequena pero intensa historia do grupo literario desde os seus inicios ata hoxe. Gracias. Buenas tardes. En primer lugar, quiero dar las gracias a Antonio Reigosa por la magnífica organización de este acto y por toda la labor que ha realizado durante todos estos días para que se difundiera en radio y prensa la existencia de nuestro grupo literario Leiras Pulpeiro y la presentación de hoy. Buenas tardes a todas e a todos. Moitas grazas por asistir a este acto, algo que para mí significa a boa acollida que Lugo e a súa contorna ten con esta agrupación que estamos a presentar. Dende hai 15 días que demos a coñecer o grupo literario Leiras Pulpeiro
En Mondoñedo houve moitas mostras de apoio e ben acollida por parte de moitos particulares e organizacións, así como por parte dos medios de comunicación que axudaron a divulgar este proxecto. El Grupo Literario Leiras Pulpeiro, que hoy presentamos de manera pública y oficial en el refectorio del Museo Provincial de Lugo, nació el pasado verano, en concreto el 7 de julio de 2013. En la mañana de ese domingo soleado, 12 personas nos reunimos alrededor de la tumba de Leiras para firmar sobre ella en un folio en blanco como constatación de nuestro compromiso de crear este grupo para reivindicar la figura literaria y humana de este escritor a quien tanto admiramos. Fue nuestro primer día de reunión, para conocer mejor nuestro interés por él y para sentar las bases para futuras reuniones y actuaciones. El origen del Grupo Literario Leiras Pulpeiro gira en torno a varios homenajes que a su memoria se le han tributado alrededor de su tumba y a la asociación constante en mi mente de estos y el inicio de la generación del 27, cuyos miembros se reunieron como tal por primera vez en la celebración del tercer centenario de la muerte de Góngora. Tras las jornadas alrededor de Leiras que se celebraron con motivo de su centenario de fallecimiento en noviembre de 2012, una parte de los asistentes y participantes establecimos entre nosotros un vínculo cuyo eje común era el amor o el enorme interés, como se le quiera denominar, por la obra y por la figura de Leiras. A mí me parecía muy triste que la reivindicación retomada con motivo de una fecha significativa se diluyera de nuevo en el tiempo, y por eso propuse al resto que nos uniéramos para continuar recuperando a Leiras, para que ese esfuerzo no cayera en el olvido, y aquí estamos. Al hablar del origen, he mencionado homenajes en plural. Pues bien, el más remoto me atañe sobre todo a mí, pues fue mi primera toma de contacto con un evento leirasiano, aunque no solo, ya que en él participó nada menos que nuestro futuro miembro de honor, Jesús Alonso Montero, como uno de los expertos en su literatura, y a él también asistió otro especialista en Leiras que forma parte de nuestro grupo desde el comienzo, Ramón Raimundo. En aquel verano de hace más de 10 años, el Ateneo Republicano de Asturias les rindió un hermoso y profundo homenaje cuando todavía estaba en obras el cementerio y no se había plantado aún el rosal junto a su tumba. Desde os anos 90 para acá, en Mondoñedo existiron diferentes organizacións como a Asociación Cultural Leiras Pulpeiro, a Fundación Álvaro Cunqueiro Mora ou a Asociación Monfadal, nas que estivemos integrados algúns dos membros que formamos parte agora do Grupo Literario Leiras Pulpeiro. A pesar desta circunstancia, nada ten que ver este grupo literario con as organizacións que citei con anterioridade. O Grupo Literario Leiras Pulpeiro nace coa clara intención de estudar e divulgar a vida e obra do poeta e médico Manuel Leiras Pulpeiro. O adiantado aos seus tempos, o poeta, o laico, o republicano federal, o humano e querido por aqueles que o coñecían. Non todos os que formamos parte deste grupo temos que cadrar con todos e cada un dos seus ideais, pero sí compartimos e defendemos algúns deles. Tras nuestra constitución del 7 de julio, volvimos a reunirnos al cabo de un mes, el 9 de agosto, para que firmaran algunas personas que no pudieron asistir el primer día y para que se incorporaran otras que, tras conocer nuestra existencia, se mostraron interesadas en participar activamente con nosotros. Después de juntarnos alrededor de su tumba, celebramos nuestra primera asamblea constitutiva en el Centro Cultural de Alcántara, donde se matizó el sentido de la palabra literario de nuestro nombre. Hace referencia a que Leiras nos reunió, en primer lugar, por su figura de escritor, por su obra literaria, uno de cuyos principales valores es rescatar la poesía popular. No significa que tengamos que ser escritores, ni que nos centremos solo en su literatura, sino que queremos reivindicar sobre todo esa faceta suya y destacar que es fruto del resto de sus valores humanos y sociales. Hecha esa aclaración fundamental, muchos proyectos en ciernes se encajaban ya dentro de las actividades de futuro del grupo. 3 meses después, el 9 de noviembre, nos volvimos a reunir para conmemorar una fecha leirasiana fundamental, la primera que reunió al núcleo original en 2012, su aniversario de fallecimiento. Firmaron 3 nuevos miembros, a los que ya se había sumado en una fecha intermedia otra persona más a finales de agosto, el día 28, con lo que ya éramos un total de 26 personas que, en mayor o menor medida, habíamos comenzado a realizar, o por lo menos a idear, diversas actividades leirasianas que poco a poco se irán plasmando. Entre as moitas actividades que temos realizado neste breve período de tempo é a elaboración dunha audioguía do roteiro turístico literario Leiras Pulpeiro. Algúns dos que estades aquí presentes, pois participaxedes con nós, alumnos do IEF Leiras Pulpeiro e as profesoras do equipo de dinamización e normalización lingüística deste instituto, e os que non o fixetes hasta este momento estáis convidados dende agora a vir a Mondoñedo a percorrer con nós este roteiro turístico literario.
Podedelo facer en grupo ou podedelo facer de maneira individual, en pequenos grupos, e para ello poñemos ao vosso servicio un audioguía que neste momento está na rede en versión beta, en versión en probas, pero que xa estamos a traballar para en datas moi breves poder poñer ao vosso dispor a versión definitiva na que se incluirán, ademais de referencias turísticas e literarias, evidentemente referidas ao poeta e médico Manuel de Pulpeiro, un par de temas, unha alborada galega interpretada por un gaiteiro, Alborada de Veiga, e tamén Roseira de Rosa Rosas, que musicou que non se nos acompaña César Morán, e que está interpretada por él mesmo con voz e guitarra e acompañada por o seu irmán Afonso ao contrabaixo e por outra dos membros deste grupo literario que é Rebeca Maseda, que tamén acompaña o violín. Pois con esta ferramenta, esta audioguía, servirá para dar a coñecer a Leiras e os seus lugares de referencia a todo o público que o desese, e por extensión tamén servirá para divulgar Mondoñedo a nivel turístico. El pasado 28 de diciembre nos reunimos en la asamblea por última vez después de acoger la firma de un nuevo miembro más. Éramos ya 27, un número suficiente que nos hizo plantearnos la conveniencia de darnos a conocer públicamente. El 28 de febrero organizamos el primer acto Mondoñedo, lugar imprescindible para la primera presentación, puesto que Leiras era mindoniense y allí nacimos. Y también organizamos la celebración de dos actos más a continuación, el que hoy tiene lugar en este Museo Provincial de Lugo y el del próximo lunes 17 de marzo en la Casa de Galicia de Madrid. Hoy ya somos 30 leirasianos, tras haber firmado el día de la primera presentación pública las 3 últimas personas. Y todavía queda pendiente la incorporación oficial de otros 3 miembros más que ese día no pudieron asistir. En menos de 8 meses hemos pasado de la idea inicial de menos de una decena de amigos a superar en breve la treintena. Sin duda, unha andadura moi digna e provechosa. O traballo continúa e xa temos proxectos en marcha. Estamos en contacto con diferentes organizacións para realizar actividades culturais e literarias, algunhas delas aquí presentes. Unha destas actividades que temos previsto xa para os vindeiros meses será organizada en colaboración coa Comisión de Festas das Quendas e San Lucas. Trátase dun programa denominado Mondoñedo e Poesía, no que participarán diferentes poetas galegos que recitarán os seus versos polas rúas e prazas de Mondoñedo durante as feiras e festas das quendas deste ano que, como saben, se celebran en torno ao 1 de marzo. Por último, queremos mencionar que ya están ultimadas las actas de las jornadas de noviembre de 2012. Y a continuación vamos a dar paso a la lectura pública de la obra de Leiras. Muchas gracias. Bueno, pois, para dar paso efectivamente á lectura pública da obra de Leiras, xa contamos con unhas persoas que se apuntaron voluntariamente, nada máis propoñerlo, e pídolles por favor que se cheguen aquí, Isidro Lobo, Aurora Besteiro e Manuel Muñiz. Os lectores non vos vou presentar por extenso porque os coñecedes a todos. Aí Isidro Lobo vai ler o poema O Galo, Aurora Besteiro vai ler o poema que comeza co verso Non digas que estás de morte, e Manuel Muñiz Sen lacra que quite o sol. Boas tardes, vou ler o poema este que se titula Un Galo, que gañou no seu día, en 1910, un premio de poesía en Vigo. E é un poema festivo e coral, así que un pouco teatralizado, así, a veces. Un galo. Gracias a Dios que chegaron as festas, xa me tardaban por botar lonxe a tristura e desengueimar as tancas que co conto da Coresma teñas de todo engueimadas. Dicen que hai un galo xerre, hai a verá, que os de Masma foron sempre facendozos e han querer levar a palma, pero ainda habemos mirado
que nestas 4 semanas que de aquí ao noso nos quedan, mal será que non se vaya dando co algúns para escollermos un que ao seu lle leve as barbas. Con istas e outras salindo, de agucharse, da cabana, da baiuca, do baxesta, mentras un bullón pasara, 5 ou 6 mozos da costa iban domingo de Pascua. E collendo por cornide, e dempois, baixando a granda, foron caer xunto ao pazo donde xa xonaba a gaita do xugo e a muñeira uns danzarins punteaban e tumbaban os foguetes chamando polas rapazas. Na cabeceira dun souto, debaixo dun castiñeiro que coas súas longas canas abertas aos 4 ventos cubría máis do que conden 7, 8 ou 10 palleiros para dar a palanterna á xente e como dicindo, vello, os amantes da corrida andaban co garroceiro cunha canga que lle poran a unha terna cun atrero e ben podían mostrarse finchados e satisfeitos porque de autor e de lombo era sin chufa un becerro. E logo, co seu gran rabo e o papo feitos espellos e coas calzas e a súa crista de roxo sangue verquendo, daba pena de que fosen tan rufo e majo a correr o pelo, caera que a facha e non houbo máis remedio. E amasaron no foxo, co barba medio descoberto, para que botase de fora do pescozo máis dun tercio. E os amigos da Lagreta romperon con el a berros. Cancho dixeron